permite falar a esta distancia, porque é moi bo e recolle moi ben. Entón, se é un micro bo, podo falar así. Pero estos son micros malos. Hai que telos aquí ao lado da boca, porque se estés aquí, está o micro aquí, tú estás mirando para a folla, a voz se vai por aquí e non se escoita nada. O micro ten que estar aquí, a folla pode estar aquí. Vale? Pero o micro ten que estar moi cerca da boca. Porque xa digo, son micros bons e hai micros malos, perdón. Dime. Sí, tú sabes facer como gallos, non para cá, por favor. Enséñanos como faz, porque eu non sei como fai gallos. Enséña a tua profe como fai gallos. Sí, señor. Por día, hai que facer como galloso, non só na posición do micro, sino falando como el. Ti cando fala galloso entendes o que di ou non? Sí, pois ti cando fales despois ten que se te entender. Vale, moi ben. Empezamos. Por exemplo, vos os dous deis aí os papeles e sentarse. Tú tens que ter sempre música enchufada. Que a barrica teña música. Si se acaba, pois das para que sempre teña a que tú queiras. E tú, para subir a música, ahora vamos a empezar con música. Porque empeza o programa. Cuando estés preparada, baixas a música e lle subes os dous micros e lle faz unha señal aos teus compañeros, vale? Xa, onde cantas? Xa, para tú. Venga, sube. Hola, bons días. Eu son Nico, estou con Sara. Hola, Sara, onde estamos? Estamos no Cei Figueroa, na Biblia de Cazola, facendo un programa de radio. Os nosos compañeiros e compañeiras van tratar os seguintes temas. Chistes. Entroidos de Figueroa, Porto da Coruña, Sur, hámster, rap, directos, noticias do colexio, badminton, eu protesto. Observar menos. Mais. Aí. Perfecto. Hola, bons días. Chámome Abraham. Eu, Nico. Hoxe imos falar do noso cole. Contanos, Nico. No noso cole hai 19 clases, un pabellón moi grande, un patio con moitas áreas. Síguenos contando, Abraham. Pois tamén hai unha biblioteca, unha aula de inglés, unha sala de profesores, unha sala de informática e un hall. Espero que vos gustase. E moitas gracias. Chao. Vale, gracias. Hola, somos Sara e Pedro. Hoxe vamos falar do badminton. Nós somos dous rapaces que practican o mismo deporte. O badminton é un deporte moi bonito que se practica con unha raqueta, cun volante e unha rede. Estamos no mismo club. O club Badminton Estrada. O badminton ten moitos golpes. Drop, Desvía. O drop é un golpe que se fai desde o fondo da pista ata o principio da pista do rival. O clear é un golpe que se fai desde o fondo da pista ata o outro fondo da pista. A cortada é un golpe que se fai desde a rede e hai que facer que a pluma de voltas e pase na rede. O lob é desde a rede ata o fondo da pista do rival. O barrido dende o fondo da pista ir forzado a deixala onde a rede. Saque corto derechas. É un golpe que se fai que é o saque o inicial do punto. Que hai que sacar e que outro que pase. O remate. O remate é un golpe que se fai
que estés en ataque e que fagas o punto. E con esta despedida, cun bico moi grande. Moitas grazas. E con esta despedida rematamos cun bico moi grande. Moitas grazas. Muy bien. Sitio, por favor. Por ti. Hola, somos Sandra e Hugo e vamos a falar sobre a excursión ao Porto da Coruña. Fomos nun autobús bastante longo e tardamos moito en chegar, pero divertímonos no autobús. Ensinaronos os barcos remolcadores, pescadores e cargadores. Tamén vimos un montón de tipos de peixes como bacalao, rape, cigala, merluza e calamar. Despois fomos a un parque cun laberinto xigante e complicado. Tamén fomos a ver uns cañóns moi grandes e subimos neles. Vimos un estanque moi grande con patos e peixes. Deixáronnos ir ao centro comercial e compramos moitas cousas. Moitas gracias pola vosa atención. Agardamos que vos gustase. Vale. Muy bien. Esperar un instante, parar. Aquí. Arriba de todo. Y falta una señal. ¿Vale? Bos días, estamos no CEI Figueroa, Zaira e Rubén, faremos o espacio de humor. Comenzamos por Rubén, comencemos. ¿Cuál es el colmo de un peluquero? Que coge el tren por los pelos. Había un neno que estaba na clase déronlle as notas de Leno. Chega a casa e dille ao pai: casa saco 10. E dille ao pai: por qué? Porque se deron ao dorado. Papá, quité un 0 y eso no fui a clase y no me dieron las notas. Igual a canica, igual a si un caracol y derrapa. Fixemos gracia. No. Pues a ver, que atropelló tampouco. Por que os peces non falan? Porque tragarían moita agua. Estaba unha checa cantando e o novio abriu as ventanas e dille a novia: por que abriches as ventanas? Para que os veciños non pensen que che estou pegando. Espero que os gustara e gracias. Espero que os gustara, gracias. E adeus con un bico moi grande. Muy bien. Sitio. Vale, otro. O papel. Baixa y dale señal. Hola, somos Carla e Ana. Ahí, deixa Hoxe correr. vamos a falar Se sobre... acaba a barriga. Os hámsters son roedores de hábitos nocturnos. Son sociables, pequenos, rechonchos e omnívoros. Hai distintas razas, que son hámster sirio, ruso, ruborowski, chino, enano e común. Os hámsters necesitan una alimentación equilibrada, al igual que as personas. Para que tengan una alimentación equilibrada necesitan comer una gran variedad de sementes y verduras e insectos, como sementes de girasol, trigo, etc. E verduras como lechuga, berzas, etc. Os hámsters teñen que facer moito exercicio porque son roedores e para que fagan exercicio necesitan adquirir unha boa roda. Adiós, esperamos que vos haya gustado. Muy bien, Silvio. Eu protesto porque este ano non hai clase de informática. Eu protesto porque hai moitos cazadores que matan os animais pola pesca. Eu protesto porque só hai un día a semana plástica. Eu
protesto porque matan aos rinocerontes para conseguir os seus cornos. Eu protesto porque hai moitas asignaturas. Eu protesto porque hai moita contaminación. Eu protesto porque algunha comida do comedor non é rica. Eu protesto porque a xente non recicla e tira as cousas ao chan e aos bosques. Eu protesto porque quería que houbera unha hora libre. Eu protesto porque queiman os bosques por gusto. Hasta outra. Das conta que a barrica está echando chea, se acaba, toca para ir de outro. Vale. Terminamos para que vamos a falar. Vale. Seguimos. Cuando se diga xa, vai, xa se saquimos esto e le facen ensinar. Xa. Hola, bo día. Estamos falando no CEI Figueiroa sobre o sur. Chamámonos Gael e Roy. Que tal, Gael? Hoxe falaremos do tour das Big Wave, que son as olas grandes. Acabamos de recibir que sacaron un chaleco novo para as olas grandes. É verdade, Gael. Con ese chaleco tiramos dunha corda e inflase. Ahora vamos falar das novas fábricas, de Slash e de Santa, que son tablas. Fai un día fixeron dúas tablas de 71 decímetros. Esas tablas son das dúas novas fábricas. Están feitas de fibra de carbono. Ata aquí as noticias do SUS. Pasábamos vos con nosos compañeiros. Música. Perfecto. Muy bien, chicos. Se quede música, se saca la barrica las de otro. Y tú, cuando se digas la baixa, te crees en la música y después esos dos y te vas a enseñar. Xa. Ay, señor. Ay. Bos días, son Uxía e estou acompañada do meu compañeiro Antón. Estamos no CEI Figueiroa para falar do entroido deste colexio. Como vos dixo, a miña compañeira, vamos falar do entroido de CEI Figueiroa, que se trata de distintos estilos musicais. Uxía, acórdeste de algúns tipos musicais? Sí, claro que me acordo. Había twist, rock, pop, punk, country, rockabilly e moitos máis. O bo do entroido do noso cole é que facemos un festival e veñen moitos familiares. Comemos filloas, orellas, etc. E ata aquí chegamos. Esperamos que aprenderades moito. Gracias e ata logo. Bos días, Estrada. Falamos desde o CEI Figueroa. Eu son Daniel e acompáñame Lucas. Hoxe deixamos de ser nenos. E imos ser directores do colexio Imos dar unhas ideas. para poñer en práctica. Por exemplo, unha brigada de recogida de basura por semana. Poñer algunha papeleira máis. Renovar o cierre exterior do patio. Poñer unha portería no campo de cuarto. Pintar as paredes das clases. Renovar o baño de arriba. Poñer portas novas. Espero que vos gustase e grazas. Ven, y subes esta vía arriba de todo y te falta con todo. Ya. Bos días. Hoxe na escola das Ondas imos vos dicir un rap. Somos Óscar e Ainara. Estamos na escola do CEI de Figueiroa, estudando moitas cousas, con todas as profesoras. Danos parabéns polo noso bo facer. Espero que vos gustase e moitas gracias. Bien, un poco curto pero genial. Bien. Isto foi todo por hoxe. Esperamos que vos guste. Fixemos o programa de radio cos nenos e nenas do CEI Figueiroa do curso 5B.